Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis a nosa responsabilidade e coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servicio. Que tal, como están, nos preparados un día máis para abrir o faladoiro nunha xornada na que empezaba a funcionar o portal da transparencia que nos vai permitir saber en que se gastan os nosos impostos, canto gañan os nosos altos cargos e que indemnizacións reciben unha vez que deixan eh, eses postos. Hai algún dato curioso, como por exemplo que Rajoy gañe menos que os membros do seu equipo na presidencia do goberno e o mesmo pasa cos ministros que teñen salarios inferiores os altos cargos do seu departamento. Oxe tamén se fala moito con como case sempre de podemos eh dicía eh nunha en eh, televisión o seu líder Pablo Iglesias que é o SMS de móvil aquel polémico SMS que serviu para convocar as manifestacións diante da sede do PP eh, tras os atentados do 11M no ano 2004, en plena xornada de reflexión antes das eleccións xerais que logo gañou eh, Zapatero pois que aquel SMS saiu da súa facultade. Hai, por suposto, moitas críticas dende outros partidos e Podemos tamén está sendo noticia estes días porque elixe eh, os que van ser os seus líderes nos sete eh, 350 concellos, entre eles Compostela, onde se vai erixir como partido. Aquí en Santiago hai tres candidatos a ser secretario xeral de Podemos. Bueno, tamén hoxe o abogado da Infanta Cristina pedía o sobreseimento das actuacións eh, abertas contra a filla do a, a irmado do rei Felipe VI. Só so, o sindicato Manos Limpias mantén a acusación contra a Infanta e pide oito anos de prisión para ela. E todo isto nunha semana tristemente marcada pola violencia machista. Eh, dicía hoxe o ministro de Sanidade na súa primeira intervención ante o Congreso dende que tomou posesión do cargo que o goberno traballa para que eh, cada dous meses se midan os riscos das vítimas cada dous meses e non cada 4 ou 5 como pasa en este momento. Bueno, son cuestións as que toca falar hoxe, farémolo cos nosos convidados a Catedrática de Filosofía do Dereito da USC Milagros Otero, que tal? Milagros, Muy benvida ben. un día máis. Gracias. O licenciado en Económicas José Ramón Rey Couselo, que tal José Ramón? Muy Benvido ben, e o xornalista Arturo Maneiro, que é presidente da Asociación de Periodistas de Galicia. Hola, Arturo. Moi boas. Un prazer. Bueno, temos temas de abondo, pero primeiro, como sempre, en Santiago, eh, hoxe, eh, produciase unha nova reunión entre o alcalde da cidade e a conselleira de Medio Ambiente, Tel Vázquez, a que o substituiu na consellería unha vez que Agustín Hernández pues, chegou á Alcaldía de Santiago. Eh, bueno, foi a de dunha serie de vivendas de promoción pública que se van facer en Lamas de Abade. Non quero falar dese asunto concreto, eh, pero sí pedirvos pues, unha valoración do que esta será a súa xestión como rexedor en, en Compostela e de, bueno, pues, como está desvendo a Agustín Hernández, que sabemos que será candidato nas próximas municipais e como está desvendo os eh, líderes da oposición, que tamén van ser candidatos neses comicios. O socialista Paco Reyes, gañador das primarias hai uns días do Partido Socialista, e o nacionalista eh, Rubén Cela. Tres candidatos, os que se suma algún outro, como por exemplo, Xos Antón López eh, de Compromiso por Galicia. Neste momento, a quen vedes mellor posicionado para eses comicios, Arturo? Falta, no, no. bueno, faltan ainda cinco meses de pico e estamos xa dándolle voltas a estos dos candidatos, sí, eh, que algunos, sí. gusta máis ou cal menos. É curioso, pero eh, creo que hai que comentar que sempre sae con unha certa vantaxe aquel que está eh, sendo nese momento titular do, do Concello, posto que, eh, digamos, é o que está en máis presencia nos medios o que pode estar facendo, eh, diríamos, accións e iniciativas constantemente. Non? E neste caso, pois pues, tamén, lle mm, axuda bastante o feito de ser, diríamos, un alcalde amigo da Consellería de, de Obras Públicas e de todas as infraestructuras, porque só facilita moito a posibilidade de levar adiante proxectos. Por lo tanto, dá impresión que o que pode estar mellor posicionado na parrilla de salida é o que está neste momento como alcalde en Santiago. María, a legislatura que tivemos, non? Con tantos... Sí, porque é a fotografía neste momento, diría. Bueno, pois Arturo B. mellor posicionado a Agustín Hernández, Milagros e eh, José Ramón. A ver, José Ramón. Bueno, vale, eu creo que falar de xestión, como comentaba ao principio, de Agustín Hernández, eu creo que é moi aventurado. Eu creo que non destaca precisamente estos, estos seis meses de De gobierno de Agustín Hernández en el Consejo de Santiago, en términos de gestión. Eh, cierto que hay una normalización institucional que agradecemos profundamente como ciudadanos desde que Agustín Hernández fue alcalde, eso, es cierto. Creo que también tienen cambiado incluso las formas de hacer política, eh, también saludable desde el punto de vista, ya no falo de político y de oposición, sino incluso desde el punto de vista estrictamente ciudadano. ¿no? un alcalde que tenga aceptado incluso propostas e suxerencias sí. nos presupostos feitas pola oposición, neste caso, o Grito Partido Socialista, é eh, unha boa noticia, repito. ¿no? Esa perspectiva, sí que, que que coincido con gran parte ¿no? do, do sentido de ciudadanía. nos en que Agustín Hernández ten feito un traballo de normalización institucional que era unha das súas prioridades e a máis era o dixo eh, na cidade. A partir dai, eh, desde o punto de vista do, do goberno e accións de goberno, bueno, eh, o candidato, o xa candidato do Partido Socialista e portavoz municipal do Partido Socialista falaba de unha colección de cromos, eh, eh, que estaba e empezaba Agustín Hernández con unha primeira xuntanza co presidente Núñez Feijóo, onde se Hola falaba... do Partido Popular, non? se falaba... sempre Paco Reyes. Donde se falaba de, de obras que xa estaban comprometidas con Santiago desde xa moito tempo. Bueno, pues hai unha sucesión sistemática de xuntanzas, eh, que teñen o seu interese mediático, iso indudable, pero que en termos prácticos e para a Ceania, unha especie como de déjà vu, Eh, que incluso se permita a máxima autoridade de Santiago, o alcalde unha xuntanza con un conselleiro para anunciar que efectivamente os cartos que estaban consignados e que Santiago se merecen, tanto en cuanto capital eh, da, da Comunidade Autónoma de Galicia nos presuposto da Comunidade Autónoma me, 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 un, creo que é unha incluso se me permite a expresión e espero, do mesmo sitio que efectivamente eu acabo de reconhecer, o alcalde comedido eu tamén serlo, pero me parece politicamente moi frívolo Milagros. A ver, ti, ti, estás no. con un, con outro ou con ningún? Non, eu penso que cada quen, lóxicamente, fala das cousas, pois, como llevan. Quero dicir que, que cada quen pois ten as súas preferencias políticas, eh ten, entón pois sempre lle gusta o que está máis de acordo coas súas preferencias, co que defende, co que esa co que da algún xeito a súa ideoloxía, eh, eh, eso por iso pois é absolutamente lóxico. Eu penso que precisamente a fortaleza do do noso alcalde está precisamente na xestión, eh está precisamente no que fixo. Eh o que fixo foi moito, foi moito Dende logo a normalización, a normalización nosa en este momento do, do goberno de Santiago era unha tarefa importantísima. E por outra banda, eu penso que o que quera a cidadanía de Santiago é que a xente non lle minta. É que a xente lle diga, o xeo alcalde precisamente, sustancialmente, o presidente de asuntos, os conselleiros, penso que a xente non lle molesta que lle digan que non se pode facer unha cousa. Penso que non, en absoluto. O que lle es molesta é precisamente... que no les atendan o que les digan que se puede hacer cuando realmente no se puede hacer. Entonces, claro, que no hay ninguna duda, que Santiago merece todo eso que está sobre la mesa, y si me preguntas a mí, que soy un santiaguesa de pro, muchas más cosas, muchas más, todo, merece todo. Pero unha cousa é o que se merece, outra cousa é o que se pode acadar, e outra cousa é o que os políticos lle den aos ciudadanos que poden acadar. Entón eu penso que o, queremos, o que queremos os ciudadanos é eso precisamente. Non que nos digan o mal que ofixeron os outros é o que merecíamos, senón o que podemos facer é o que vamos ter. E eu penso que un alcalde, como el que temos neste momento en o alcalde, que está gañando a confianza da cidadanía precisamente por eso, porque non anda con grandes algarabías, non anda senón que simplemente trata de gobernar co que ten e gobernar ao mellor incluso co pouco que ten e co, co, que, co que pode dispoñer e para min eso pois é un, un, gran mérito para min gustame moito máis que, que me traten dese xeito e non que me traten de outro pero claro, como digo, iso é, é certamente opinable sí, A ver, José eh, Ramón, sí Unha cuestión incluso que, que merezo que soporte digamos, un análisis estritamente ideolóxico eh, ou político, iso non o conto Estamos falando, efectivamente, de unha persona que ven Con una misión fundamental, a pesar de que Tendito, eh, porque ahí así aparecen las hemerotecas, que no tiene absolutamente ningún tipo de interés eh, en la política municipal, por lo tanto, no tiene tampoco ningún tipo de interés en asumir responsablemente el gobierno de, de la capital de Galicia. Eso es así, eso dice Agustín Hernández. Es cierto que hay una especie como de enamoramiento sobrevenido, eso también es cierto, y él se encarga sistemáticamente en recordárnoslo. Eso es así. Eh, mira, non, non é un tema de, de que efectivamente, como volvo a decir, non lle recoñezamos o feito de normalizar institucionalmente a capital de Galicia tan importante. Iso era fundamental, era un feito fundamental. Por certo, a responsabilidade de levar a cidade a unha situación de anormalidade durante tres anos, tamén, eh, digamos, ten políticamente Unos autores y cooperadores necesarios, a veces por acción y otras veces por omisión. Agustín Hernández era vicesecretario general del Partido Popular. Aquel Partido Popular que no sabía qué hacer con Santiago. Cuando Santiago era titular sistemático dos medios de comunicación porque se vivía una situación absolutamente gobernable. Cuando se llega a una situación de no retorno, se produce, nos anunciamos, el Partido Socialista anunció, una. Eh, decidida intervención administrativa por parte do Partido Popular con unha lista, por certo, de concejares non electos, certo que é un mecanismo legal uh -huh. e que non se cuestiona, e tamén non é menos certo que a ciudadanía eh, se consultaba, ou había por aí unha enquisa que circulaba nos últimos meses que decía que nun 70% estaba en contra, pero eso é así. Uh -huh. Por tanto, unha intervención de carácter administrativo disfrazada de intervención política. Iso é a realidade de Santiago seis meses. Recoñezo, e xa acabo, Eh, que Agustín Hernández o alcalde de Santiago efectivamente normalizou institucionalmente aquelo que no seu partido e os seus compañeros de organización desfixeron. A ver, Arturo Milagros, non sei se algo quere decir no, algo, Arturo. Non, era caso que quería decir o mesmo de insistir no que dicía no principio. En estes momentos existen candidatos a Alcaldía de Santiago que non teñen nada que mostrar en canto xestión, existe un candidato que ten algo que mostrar en canto xestión. Un pode consideralo bo ou malo, pero é la mosa xestión e os outros candidatos que se van a presentar non poden amosar nin presentar ningún tipo de xestión. Por lo tanto, xa eh, é sempre mellor parao o que pode decir isto é o que fago eu, isto é como actúo eu, e, e pode haber un coñecemento social moito máis coñecido ora de, de presentar presentarse unhas selección Bueno, o último día que estivesse os tres falamos seguro, seguro, das primarias do Partido Socialista. Eu creo que cos tres falamos aquí na, na mesa, non? Eh, e, e lembro que, por exemplo, no caso de, de Milagros, eh, salientabas as cualidades que vías a Mercedes Rosón, non? Como posible candidata a alcaldía que logo pues, eh, resultou non poder ser, non? Neste caso, por exemplo, o fío da, dimisión que anunciaba como concelleira... Eh, Socialista, que che parece, Milagros? eu sinto que, que Mercedes Rosón mmm, pensara ou pense que o que tiña que facer era eso, o sinto e respeto profundamente a súa decisión, porque eu sei que, que, que Mercedes non é que tivera, como diste, un enamoramiento sobrevenido, senón sobrevenido que... que o tivo sempre. De sempre, non? De sempre. Eso, eso sabemos. <laughs> De sempre. Entón, pois, pues, e eh, claro. eh, eu penso que, que ela, xa o dixen tamén aquí nestas cámaras, fixou unha labor importante, moi importante por Santiago, E, eh, bueno, de xeito chegar a onde chegou a estar discutindo nas primarias pois o liderazo do, do propio Partido Socialista en Santiago para o Concello, pois a que iso era así, non? Quedou, digámoslo así, de segunda, pero claro, de segunda con relación a todos os demais, quere decir, é máis con, con apoios, o sea, que, sí, sí. que eu sinto realmente que, que tomara esa decisión. Cales son os seus motivos? Pois non o sei, porque non, non falei con ela e a máis de non falar con ela pois eu non estou realmente dentro do de que son, ou seguramente ti o sabrás moito mellor, porque o mellor estáis máis dentro que a min, dentro do que o, o propio Partido Socialista, pero dendo o punto de vista da, da cidade digámoslo así, eh, eu sinto que, que Mercedes Rosón deixe de ter responsabilidades no goberno de Santiago porque eu, eu penso que, que o fixo moi ben e que era unha, unha persoa que coñecía perfectamente a cidade, os veciños, as anquedanzas da cidade e que, e que o facía ben. O caso é, Arturo, que o PSOE se xa capaz de superar as tensións que se viron neste proceso de primarias, non? Porque isto se veu con claridade. O problema realmente sempre ven cando se producen este tipo de, diríamos, de, de enfrentamentos. Teñen os seus riscos tamén claro, as primarias, en ese riscos, sentido, non? Efectivamente. Por iso sempre defendín en moitas ocasións que dentro dos partidos políticos debería respetarse moito máis a liberdade no sentido de que cando un perde debe ser asumido e non debe ser laminado en canto eh, da da estrutura, neste caso parece que foi unha autoexclusión de Mercedes, pero unha pena porque se demostrou nas primarias que os do, os dous teñen apoios suficientes, eh, se demostrou que Mercedes ten capacidade suficiente, por lo tanto, sería moito mellor que sumaran en lugar de dividirse, en lugar de marcharse, en lugar de sentir unha frustración que realmente dice, se si eu non resulte ele xida, me vou. Mm. Me parece que é unha pena, porque perder patrimonio de xestión en Santiago. En Ten razón Arturo ou non, sí, seguro, Ramón? Seguro, creo que as primarias do Partido Socialista, eh, en primer lugar, foron un exercicio extraordinario de competencia democrática de competencia y de capacidad de cada uno y de en este caso compañero Paco Reyes y la compañera Mercedes Rosón, cada uno deles proponiendo una una fórmula eh un para recuperar Santiago a, a outra para mellorar Compostela, con un común denominador que é volver a repensar a cidade en clave progresista, como fixemos durante 25 anos os socialistas a Santiago. Suponse que con moito en común. Tanto Mercedes Rosón que eu coincido Eh, coa análise no plano personal e político que se ten feito nesta mesa sempre os socialistas defenderemos o máis valor que supuxo o paso da compañera eh, Merced Rosón polo, polo pleno municipal de Santiago entendemos que efectivamente o consunto da militancia en democracia, en libertad e mayoritariamente de forma moi rotunda decidiron que o prosito de Paco Reyes e o aval ademais que supuxo para o exercicio da oposición política en Santiago durante tres anos nunha situación moi complicada e que representaba Paco A partir de aí, eu estou plenamente convencido, respetando a decisión personal de Mercedes, eh que ten todavía eh moito que decir. Eh Mercedes eh reivindicaba a súa condición eh o día o día que se iba, ¿non? De de militante por socialista, pero de política e e eu estou convencido e coñece a Marcelo Sol, creo que todos os que estamos e todas as que estamos aquí a coñecemos, que seguramente un punto, part... parte eh, un punto e aparte é o que desexamos con toda honestidade, creo que o conxunto dos compañeros do Partido Socialista. Bueno, pois eh, veremos se é así, non? Sí. <laughs> Polo ben do, do partido. Bueno, se vos parece, eh, imos ir avanzando, mentre nos estamos aquí falando, está a xente de Podemos Compostela reunida, pois pues, asistindo á presentación das tres persoas que queren ser secretario xeral de Podemos aquí na, na nosa cidade, e de Podemos quero falar, eh? non? porque sempre hai en todos os días, en todas as tertulias, algo que comentar desta formación, a gran revelación logo das nas eleccións europeas e, e, e tamén a gran revelación segundo as enguisas, que veremos se acertan ou non. Bueno, a noticia de hoxe que Pablo Iglesias eh, presumía... Eh, en televisión de que o SMS do que saíron as mobilizacións movilizacións diante da sede do PP logo dos atentados do 11 de marzo no ano 2004 en vésperas das eleccións xerais que gañou eh, Zapatero dicía que ese, ese SMS saiu da, da, súa facultade bueno, o que está claro, se xa iso certo ou non é que hai unha morea de reaccións eh, a maioría de parte deles airadas por parte de outros grupos eh, políticos non? que lle din que non se pode querer ser tan protagonista e que iso en todo caso saí da propia ciudadanía e o que está claro é que sabe como buscar un titular para as iglesias non? isto é todo un experto non estas cuestións de marketing e de comunicación eh? Arturo, empezo polo bueno, xornalista dicindo eso <laughs> me está recordando o pequeno Nicolás que tamén ten moita capacidade o pequeno Nicolás de conseguir titulares se si un non ten ningún tipo de reparo moral a hora de decir as cousas que quere decir, pois podes pode sacar todos os titulares. Eso dilo polos dous ou so só so por o pequeno Nicolás? Digo, digo polos dous, polos dous, porque dice, quen vai a demostrar se si o SMS do 11M o fixo el ou non o fixo el? Quen o pode demostrar que non? Se si di que sí, pois pues outro bueno, pois pues se si lo dio, mellor é certo, pero como pode demostrar que é así? ninguén yo pode rebatir. Eu, bueno, pois non, porque mandei eu, a verdade é moitísima xente que podría ser, non, pois eu mandei un SMS convocando tamén. Entonces, non sei, como a mí me parece que todo este tema de Pablo Iglesias e se podemos me son un pouco a sarampión social, unha especie como xarpullido social que sai que que a sociedade necesita salir por algún lado pois hai por aí, pero non bueno, pode sacar este titular, como outra vez saca o titular de que hai que ser como Venezuela, outro día é como hai que ser como Suecia ou Finlandia, e que non ten ningún tipo de reparo hora de decir o que teña que decir para conseguir titulares. Uh -huh. A ver, milagros, eh, José Ramón. Eu eh, um, un... espero, desexo, que a, que a sociedade española teña máis cabeza que a que están amosando algunos líderes de partidos políticos. E que sepa que unha cousa son os o que eu chamo proxectos de investigación e outra cousa é gobernar un país. E que sepa que o modelo de goberno que hai en Venezuela é un modelo que temos aí mismo e que vemos como funciona. Eu penso que a sociedade española está suficientemente madura para iso. Coincido absolutamente co que distín o sentido de que mmm, titulares é moi fácil acadalos. cualquiera de nos puede quedar un titular, lo único que tiene que decir es una cosa que sea verdaderamente extraordinaria, verdaderamente fuera de todo contexto, es que llame atención. Pues eh, cualquiera persona puede hacer una cosa así. En, en cuanto a esta cuestión, si fue Pablo Iglesias o fue yo, su entorno, que produjo ese SMS, ese yo pienso que si fue, debería tenerlo muy calado, no presumir de lo, sino tenerlo calado. porque o que fixo, que se fixo aquel día, fixera o que en o fixera e producera o resultado que producera, que non, non estamos discutindo eso. Pero non, o día de reflexión que está proibido por lei dentro do que é un sistema democrático, dentro do que o sistema de convivencia dun país aceptado por todos dentro do sistema, non? pois el, si o fixo, pois o que fixo foi unha ilegalidade manifesta e tan manifesta como que foi quen de cambiar o sentido nas eleccións. Eu penso si que se si esa é a forma en que quere decir este señor que pensa eh facer o goberno, eu lle diría que realmente non se pode xogar ao xogo democrático saltándose as normas. É se moito con... menos presumir deso. Non sei se concordará José Ramón menos, con isto que dis. Porque... Onte se celebraba o 89 aniversario da morte do outro Pablo Díaz, do Pablo esposa, e <laughs> sí. se fixo unha misa civil no cementerio da Almudena. Eh, que diferenza, eh? entre un Pablo Iglesias y otro, eh, a diferencia de aquellos que ainda defendendo eh y a todos los niveles, ¿no? O sea, libertade la e o que supuxo, ¿no? O es sea, entremos de liberdade e convivencia eh unha loita desde o plano político para para este país e este e este Pablo Iglesias novo, ¿no? Este Pablo Iglesias 3.0. con esa declaración de autoinculpación, digamos, de Pablo Iglesias veuecido que diera, en el sentido que no debería estar o debería ser comedido, ¿no? Eh, digamos, eh, no sé seus actos, es decir, en chamamento una rebelión, una revuelta, por mucho que se quiera disfrazar y pintar, eh, o okay, qué, y seguramente habrá unos cuantos artículos de Código de Vipera que no cogido, pero que seguramente se tenía saltado, ¿no? con, con un episodio de esa eh, Bueno, socialistas, eh, tenemos que estar muy orgullosos, porque se demuestra que efectivamente... todo aquilo que se inventou e hai algúns que incluso dixeron que Zapatero chegara nas condicións que chegara eh, a Moncloa, pois pues acaba de quedar en nada. Es decir, se demostra que o Partido Socialista é un partido de sistema, se demostra que o Partido Socialista é un partido fiable e se demostra, sobre todo e fundamentalmente, que cando o Partido Socialista pediu explicacións o facía, porque é a nosa tarefa democrática pedirás e reivindicálas. Cuestión distinta daqueles que incluso 11 anos despois seguramente seguirán dicindo que incluso hasta Pablo Iglesias, Turrión, el malo, é un invento de Rubalcaba. Né? Non sei, eh? Si, si é así Eu como... como... non entrar nunha en cousa de hai 11 anos porque poderíamos estar toda a tarde falando dese de tema porque como xa temos todo tipo de teorías e funcionamentos En fin eu o primeiro que dixe aquel momento é que nese momento non estaba para celebrarse unha selección so país. Nun estado de xoc non se poden celebrar unha selección so nun país. E, tanto, bueno, se si empezamos por aí, podemos acabar en 50 minutos. lo dito nesta mesa, eu teño claro, sí, sí, se, sí. escoitado... Non se pode. Cando unha sociedade está a, con ese trauma, non pode a unhas... unhas... Eu matizado. Eh, porque iso hai... Sí, sí, totalmente matizado. Una... No, pero hai unha cuestión, pero hai un argumento. E hai un argumento profundamente democrático tamén. E que incluso outros, o mellor, que mm. podríamos non estar de acordo, de acordo poderíamos democráticamente rebatir. A cuestión é daqueles que 11 anos despois se declaran como autores materiales o intelectuales de una llamada revolta y de aquellos que tuvimos que sufrir como militantes de un partido concreto los insultos las amenazas la desconfianza daqueles de que decían, bueno, me, que que foi de Deus, partido, penso eh? que aquí creo que foi outro partido a que así, a mí que me parece a... que os que tiveron que sufrir foron outros, non os socialistas sí. na momento precisamente. Bueno, pues no sé, ¿eh? porque foron os que triunfaron. Eh, honestamente, decir, no, pero non é cuestión de triunfo, é na cuestión de que hasta moito tempo despois, espero que agora, si porque, sí, bueno, bueno, sí, verdad, pero... se reconheza que políticamente, sí, sí. incluso sí, na momentos, soy... sí, pero fue... electoralmente o Partido Popular e hai algún estudio respecto, que claro, evidentemente agora bueno, pues formará parte de las hemerotecas incluso, ¿verdad? Eh, hasta sonará, está muy grueso, ¿no? Facer mención a él. Pero incluso había algunos datos que decían que Aznar en aquella época estaba realmente con dificultades para manter unha maioría, eh, no no, ¿no? a non estaría que non, pero pero vamos esa esa voz que lle dás o argumento dicindo que no os pobreciños socialistas da aquel claro. momento, claro. os pobreciños socialistas da aquel sí, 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 momento ganaron unhas pero ganaron unhas eleccións que non que tiñan perdidas, espera, espera que acaben milagros, espera que acaben milagros, que non la deixas falar. Es que sabes que sucede que os grandes eh, espera, consensos neste país eu creo que se empezaron a perder a partir do século. Non é unha desconfianza entre uns e bueno, outros eh, que fixo imposible que, pe, sí, sí, sentarnos que, a falar en ningún no me, lado. No a ver, desvolta, Non desvolta o calcetín porque tens razón que se si efectivamente foi este señor Pablo Iglesias o malo, como distí, como distí, non, como digo eu. Bueno, pois pues é esa metáfora eh. que non está mal, por iso a uso, pero non a dixen eu. <ríe> <ríe> bueno, pois, pues, se si, si, si é certo que é o responsable, ele máis o seu grupo, pois efectivamente o millor o que se ten dito do Partido Socialista en ese momento mm, claro. tería que ser dada a volta, ter razón, mm, mm. pero dai todo o resto que xa a Castilla, xa da adorno de que foran os perdedores, o me ganaron o goberno de España, sí. cando non tiñan nin síntomas de poder ganando, e se eso é perder, eu apunto má perdida inmediatamente. Eh? Bueno, e eh, once anos despois daquel de, de de momento tan complicado, eh, está máis cerca unha gran coalición PP-PSOE, un acordo PSOE-Podemos, porque, bueno, é outra posibilidade. É, a ver, Arturo, ti que pensas? Bueno, eu creo que eh, cando se fala desas posibilidades brevemente. é que se está pensando que ninguén vai ganar as eleccións e habrá que demostrar se si alguén vai gañar as eleccións con posibilidades de acordos. E as posibilidades de acordos tamén vai a depender de canto saca un e canto saca outro, ainda que non se sean mayorías absolutas ou mayorías simples de, de un número determinado, porque iso vai a, a, dirimir todo. E, cando se fala de Podemos con outro, home, Eu entendo que Podemos, por a propias eh, filosofía, forma de vida, non debía pactar. Porque no momento que pacte, empeza a ser casta, empeza a entrar no sistema, empeza a ser se todo vi. o que está dicindo contra os demais. Por lo tanto, entendo que non debería pactar con ninguén. Se que... quere manter esa, diríamos, postura de que nos seguimos sendo eh, non políticos, que estamos argallando as cousas como fan os demais. Porque... Que pacten PP e PSOE, entón, se fai falta? Se si fai falta, pero hai que ver si ten que ser con CIU, que o mellor pode ser, si ten que ser co PNV, como houve outras coalicións en España, non? A José Ramón o pacto PP-PSOE, nos... non lle fai ninguna gracia, a ver, eh, dime. Eu somos... estou eh... como... nos... que, sí. que estamos con ese tema... Canto máis se negue ese pacto, máis posibilidades hai de que exista. Pois ben que se nega, o Pedro Sánchez negaba precisamente nos... nas últimas horas. Eh, Pedro Sánchez, eh, o pobre... Cando se fai un razonamento sobre este particular, o primeiro que fai como todos os socialistas é reivindicar o que é o Partido Socialista, o que supón o Partido Socialista para este país. Non somos o partido que universalizou a educación, o ensino, a sanidade Is somos un partido, hai uns, uns minutos falaba, hai hai uns, un, no, no hay uns minutos bicis, falaba, é no, importante, no, importante Arturo, no, é importante Arturo por unha cuestión. Mira, hai uns minutos nos falamos que fai 89 anos, eh morría o nos, no, no, no pues o, o sea, noso fundador, no, no, pero no pero, no, pero que pero, pero en mira, no, pero hai unha cuestión que ten eh, que quedar clara, mira. É dicir, o Partido Socialista eu vexo complicado o que efectivamente poda chegar. Porque na democracia que calquer outro. Todas as cousas son o mérito del ou culpa del. Perdón? Porque claro. foi o partido que máis gobernou en España na o democracia. Mayor, que máis é mellor. No, que máis. Logo, un pode decir Todas as culpas son del, ou todos os éxitos son bueno, del. Pero, caso, pero por a propia caso, dinámica de vivir, si estás é como cando decían, no franquismo vivíamos mellor, os que vivían mellor, pero os que naceron no franquismo bueno, foi unha época que naceron ali. O SOE tamén gobernou moito tempo, e no xe tempo a España tivo que evolucionar, tivo que levar adiante... En todo caso, coincidas comigo que o que díxen non é falso. Non, non, non coincido. É, eh, non, non é que sea é unha posibilidade. Non, non, que un, o no, no, no. no no me... Partido Socialista... A ah, eh, educación era universal. Tamén o sea, pode decirse Franco, que foi o partido sanidade. que levou a España a situación de maior crisis claro. que tuvo na súa vida. A sanidade bueno, era universal. Bueno, José sea, Ramón ve complicado ese pacto, non? É lo complicado, <laughs> sí, esa, no esa entremos, gran coalición da que no se, se fala. Non en máis. Sí. Vivela complicada, digo. Una, la, la, a gran, la coalición. Gran coalición. Eh, que non a vexo Ti non a ves, ti Miragros Vela Eu penso que eh, coincido con el que depende dos números Hai que esperar Primeiro, pode ser que o, PSOE teña mm. maioría absoluta E non precise ningunha coalición complicado. Pode ser mm. complicado Pode ser que o, PP teña maioría absoluta E non a precise, complicado tamén Calquer maioría absoluta eu a vexo neste momento complicada mm. Hai que ver tamén como responde a sociedade no momento de votar por este partido Podemos porque eu teño as miñas dúbidas e de, de, volvo a insistir en que confío moito no criterio da sociedade no momento de decir que queren que ese partido os goberne. Crees que van a errar as enquisas? Claro, ¿no? eu penso que van a errar as enquisas. Eu desexo que vayan a errar as enquisas, porque, bueno, entón, claro, eh, penso que se si se pacta ou non se pacta, penso que non va a haber pacto xeral para nada. Eu coincido contigo neso. Penso que o máis sensato é o que pode dar son, son pactos concretos para causas determinadas, que en eso sí que o vexo absolutamente lógico, máis que un, unha que unha forma habitual de, de goberno e que non é mala, non é mala. Bueno, pues, Pero, por exemplo, sí. cando acabou o goberno Zapatero, a situación de España requería grandes pactos. Sin aquel momento o PSP non te maioría absoluta, creo que sí sería o momento no que fose necesario un gran pacto PSOE-PP, sí, porque era sí. unha situación dramática e necesitaba institucións estables e necesitaba eh, unha forza de caro exterior. Ahora pode ser que xa non se tan necesario. Pero en todo caso hai que agardar o resultado das, enquisas, sí, sí, sí. das, da, das no, eleccións, sí. porque son moi diferentes das enquisas de opinión. Moi de sitos, eu creo que sí. da, do mesmo sitio que, que efectivamente parece complicado na columna gran coalición PP PSOE eu creo que tampouco se pode dar por feito un acordo PSOE e ese autodenominado outro programa no, de esquerda rustrista, eu creo que ás veces hai xente e incluso eh, dos denominados este mareas, etcétera, que asumen Eh, que san, son son todas esas ansias de poder e de goberno do partido sotraísta, incluso do Partido Popular, que estaría disposto a chegar e a eh no e pagar eh, a peaxe que fose necesaria. Eu teño as miñas dúbidas non, fixe, e aí. Eu, eu eu penso que dado ese caso é máis difícil. Que parte uh -huh. PSOE con Podemos? Uh -huh que, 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 pactase concretamente PSOE e Partido Popular algunhas cousas. Sí. deixo que están máis próximos en algunhas cousas Eu creo que, que, que cuestións, por exemplo, que se teñen falado. Eh, había unha reforma electoral, por exemplo, que uh -huh. planteaba Mariano Rajoy. Eu creo que de forma desacertada. Se ha ido debate, uh -huh. eso seguro non sae, porque un día Rajoy se levanta e dice sacamos esto, uh -huh. seguramente se ten falado. E uh -huh. hai cousas que hai que falar, e é absolutamente normal falalas E uh -huh. tampouco pasa nada. Iso uh -huh. é es así. Uh -huh. Entón, eu sí uh -huh. que creo uh -huh. que eso pode ser e non ten por que pasar nada. Bueno, pues veremos que pasa. Fazemos pausa para a la publicidade que temos moi mal de tempo. A volta falamos da infanta Cristina, do caso non e tamén nos últimos minutos da tertulia da violencia machista. Así que, pequeniño descanso, volvemos de contado. Viacua, o cuidado da auga. En Viacua temos claro noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fiéis a nosa responsabilidade e cuidarte traballamos para progresar, progresamos para innovar. E Viacua innovamos cada día para darche o mellor servicio. Seguimos en tempo de tertulia hoxe na compaña de Arturo Maneiro, de José Ramón Rey, cousero de Milagro Sotero. Temos 17 minutos de programa, dos asuntos que quero tratar con vosco. Primeiro, o caso nos, a defensa da infanta cristiana cree que é imposible que se abra xuiz oral contra ela, pois porque non hai antecedentes de acusacións nas mesmas circunstancias, onde se entregaban os escritos pois, das, das partes, non pedindo eh, as penas eh, para cada persoa e que delitos deben ser acusados no caso da Infanta Cristina, só o sindicato Manos Guipas, a acusación popular, eh, pois, eh, pide que se manteña a súa imputación e oito anos de, de prisión. Bueno, como vedes, eh, este asunto, en todo caso de decisión, vai depender do Xuiz Castro, non? Da igual o que diga o Ministerio Público, que diga a abogacía do Estado, que neste caso ninguna das dúas partes eh, pois, eh, piden eh, que se abra xuiz oral contra a Infanta, pero decido o non milagros. Efectivamente, eso é es unha cuestión que ahora ya só depende dele. Aí doctrina, Hay doctrina que determina eh, que en casos así no, no se abre juicio. La doctrina Botín, ¿no? La Tan famosa botín, la que hablamos estos días. Sí, que por cierto me hizo gracia el otro día escuchar a no sé quién decir que, que estaba derogada. Pero es que la doctrina no se deroga. Se derogan las leyes, la doctrina no, no bueno, se deroga. Pues que tome nota. En todo, caso, en todo caso, depende del juez. Depende si la considera o no. Ahí está la interpretación de lo que quiera o lo que pueda hacer. Puede hacer cualquiera de las dos cosas. La, la, las, no, las normas, pues tienen un mucho, en muchos casos, tienen un amplio sentido de la interpretación, y entonces yo creo que tan plausible es que, que la impute como que no lo haga, desde el punto de vista legal. Después está lo que a mi juicio es la responsabilidad personal, lo que es la responsabilidad moral, incluso lo que es la responsabilidad jurídica, pero son diferentes de la responsabilidad legal. Desde el punto de vista legal, yo creo que en este momento. es plausible cualquiera de las dos soluciones. Uh -huh. eh, José Ramón, Arturo... No, quería decir que me da impresión que este un caso sea moi contaminado por suicios, diríamos, sociais uh -huh. e por todo tipo de, diríamos, de, de suicios paralelos, sí, de mediáticos. todo tipo de opinións, mediáticas, e, polo tanto, non é un suicio normal. Non é normal. Igual que cando digo que todos os que van ao sudgado deben ter as mesmas condicións e igualdade, que decir, non teñen que ser sometidos a, diríamos, o paseillo da, da sociedade, como calquera persona que vea ali, debe poder ir, entrar tranquilamente, sin estar sometido a ese vilipendio público. ¿no? E tamén neste caso, decir, objetivamente, hai aí alguna cuestión na que se poida decir que esta señora cometeu un delito Objetivamente si, sí, objetivamente non. E por lo tanto, pois pues, aí onde hai que dirimir o asunto, ora se é convinte, se non é convinte, se é que a sociedade reclama, se é que non sei que, me parece que todo eso está fora do que é a situación da xustiza e creo que é un problema que nestes momentos tamén en España este tan contaminados todos os xuizos mediáticos por todo ese tipo de planteixamentos sociais. E por lo tanto, eu por principio escapo de eh, condenar a unha persoa porque todo o mundo a condena. Por tanto, neste momento, por reacción, estou a favor de que mm, se siga un proceso normal con con a infanta e que se non ten nada que ver, non estivo executando ningún dos posibles delitos dos que se lle o imputan ao seu marido, pois non ten por que ser xulgada, bastante pena vai a ter se o marido vai a cárcel. Mm. Que se piden tamén, 19 anos e medio de prisión, pide a, a Fiscalía. A parece fiscal ten, ten claro que non hai nada, a Audiencia creo que de Palma ten claro que hai algo, Eh, bueno, hai un dato que é obxectivo e seguindo un pouco o exemplo da ex-ministra Ana Mato, ¿no? cando uh -huh. se falaba isto do, do tema do lucro patrimonial, está cuantificado no caso de Infantalena, 570 e pico mil euros, que ela, Cristina, a, través sí. sua, sí, a través da súa a través da súa defensa, pues, se afixo se se eh, se chegar, que efectivamente os vai a facer efectivos. Eh, bueno, eh, que Infanta, que eh, Cristina creou xunto co seu marido unha sociedade de aizón e que era unha sociedade instrumental ou pantalla, Pois parece que tamén, que non se pode decir eu non sabía nada e era aquel que el que levaba as contas. Eu creo que unha situación moi, francamente, bueno, estamos falando na, unha, unha institución do Estado, é un membro da, da Casa Real. E, situación moi desagradable que sí que creo que pasaría en todo caso eh, eh, porque hai un, un editorial onte do ABC e do País que dicen que non ten má remedio seguramente que dimitir ou que eh, renunciar aos seus delitos, delitos dinásticos, dinásticos. Que de momento non fixo, eh, eh seguramente eh, tivo moitas presións para facelo. Pero... Eu Como dato, sí, ten que renunciar, non se si ten algún dereito de está, está moi atrás na línea de sucesión, sí, de pero sentido, pero, claro. pero bueno, claro. algunha alguna... cousa cousa máis simbólica, non outra cousa, porque o no. tratamento, a ministra pode decir, deixo de ser ministra, mm -hmm. claro, sí, pero sí, se... dice, claro. deixo de ter dereitos que me corresponden en liña dinésimo terceira, non é unha cousa simbólica. ela non ¿no? pode deixar de creo. ser hermana do rei, porque é hermana do rei, o que pode renunciar a calquer posibilidade de dereitos para el ou para seus fillos, máis ben penso que aí está a cuestión máis vez para os seus fillos. Sabes? si para os es... seus fillos. Qual é a gran non noticia? Non é de xustiza. Mira, mira, e, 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 e <laughs> para, para min, a gran noticia, eh, honestamente, que se demostrou co tema da, de, de, da infanta Elena, ou oh, Cristina, Cristina, perdón, de que todos os españoles son iguais ante a lei. Mm. E isto para min é o dato. Xa se demostrou Importante. Cresti, a marxe do que pase, eu, Cresti, xa se demostrou. Creo que e mirar moito máis, porque son eh, se, non teño decir suficiente conhecimento para casi para non decir nada máis que facer prosa descriptiva do que leo. Claro, Na crónica, no? creo que foi ali e que parece ser que hai caso, hai caso, pero bueno, tamén un escrito fiscal que dice que eh bueno, a ver, estas son as regras do xogo, non pode ser moito máis que esperar que efectivamente no, o sea, eu, se dicte. Penso que hai unha cousa que debería quedar clara a opinión pública non Todos todos os españoles temos neste momento unha idea formada de como ese ese, ese o conto. O uns pensan que que estaba informada, outros que non, outros que si era muller, outros que si non era, outros que si. Mm. Eso es, pero eso non é relevante mm. para claro. a, digamos a administración de xustiza. A administración de xustiza non importan as intencións. Mm. Eu penso que que as persoas somos responsables do que facemos, de onde firmamos e das cousas que emprendemos. E se non somos responsables porque non nos enteramos, pois todavía somos máis culpables por non habernos enterado, se é a nosa obriga enterarnos, non? Pero eh a lei eso non o pode xulgar. Eh a lei só xulga as intencións cando se produce acción. É dicir, se eu penso robar un banco, podo pensar robar 100.000 bancos, ninguén pode castigarme. Pero se o robo, se me va a castigar máis se o estive pensando. Porque eso quere decir premeditación. Uh -huh. Entón con relación a isto pasa exactamente o mesmo. Eh da esa da igual o que pensemos que sabía ou non sabía, o que debería saber ou non saber. A cuestión é que se poida probar que o sabía. Uh -huh entón aí é onde está o problema, en que se poda realmente acreditar que, que cando fixo o que fixo ou deixou de facer o que deixou de facer, ela perfectamente consciente o sabía. Se si non se pode, a presunción é de inocencia, non é de culpabilidade. E iso é moi importante que, que a xente o saiba. O que, como digo, a responsabilidade personal, a moral, a xurídica, incluso no sentido de o que debería ter feito, iso é unha cousa aparte e cada quen temos a nosa idea e cada quen somos moi libres de tela. Pero o que ten que xurgar o Suiz Castro non non é as apariencias, nin é o que parece, nin o que debería ter feito, senón o que se acredita que se fixo. Uh -huh. Claro. bueno, pues, dito isto así con tanta claridade nada máis que engadir claro. non? e xa pasamos á última cuestión Agradecer. Eh, Agradecer. Sí. a última cuestión non é outra que a violencia machista logo de, xa sabedes, un inicio de semana moi dramático con dúas mulleres e un home asasinados e unha muller referida con casos en Bilbao, Valladolid e Valencia e diso falaba hoxe non quedaba outra, o novo ministro de Sanidade na súa primeira intervención no Congreso e dicía que a loita contra a violencia machista será unha prioridade do O goberno. O que está claro é que visto, visto, visto como van as cifras, visto os casos arrepiantes que imos coñecendo e as dimensións deste problema complexísimo, o que está claro é que non hai medios nin recursos materiais que cheguen, non? Que cheguen para combatir esta esta lacra, non? eh iso por unha banda e por outra que supoño que o principal é empezar a traballar en idades temperás, non? Nos nenos, non? Eh, Aí é onde comeza todo, non, Arturo, non sei que Eso pensas ti. é un pouco tí? o que sempre se utiliza para calquer tipo de problema social, que eh ten que empezarse pola xuventude, polos rapaces, na escola e tal, pero que se esquece con moita frecuencia é que cada un é cada un. E por moito que este nunha boa escola, por moito que este nun bo centro docente, as reaccións que vai a ter a súa capacidade psicolóxica, a súa reacción psicolóxicas, van a ser as que van a ser. E se si hai unha enfermedade dentro, non xa vai a solucionar a educación no centro docente. E, polo tanto, eu nestos casos sempre falo cunha certa frecuencia de que ao mellor nos está acertando no diagnóstico do que son estos casos de violencia. E a mí non me gusta nunca falar de violencia con apellidos, senón falar de violencia xeral. Hai xente que ten instintos violentos, os manifesta coa súa parella, coa súa familia, no fútbol, en calquer outro lugar, pero é xente que ten capacidade violenta e pode ser por cuestións de enfermedades psicolóxicas. Eu entendo que cando un señor mata a outra persoa e se suicida, aí hai unha enfermedade, non unha persoa normal que, estamos en situacións nas que eu creo que en este asunto non se está facendo diagnóstico axeitado, Por lo tanto, non se encontra o remedio aceitado. No, Mirá, non sei, José Ramón, no, non sei que queres bueno, apuntar ao respecto. No ano 2004, aprobou a primeira medida, eh, a primeira lei aprobada no Parlamento, no Parlamento Español con os diputados foi a lei contra a violencia de xénero. Eh, 320 diputados e diputadas que estaban ali presentes no hemiciclo aprobaron un, unánimamente unha lei eh, unha lei orgánica, a máis que garantía eh, o dereito das mulleres a, a non ser violentadas, é con unha garantía tamén Eh, a través desa propia lei orgánica de recibir asesoramento de recibir eh, precisamente atención temprana, etc. Eh, para eh, digamos, facer frente a esta problemática bueno, dez anos despois as cifras son terribles 700 mulleres mortas por maltrato Eh, creo que nos últimos tempos, con, un, con recortes bestiais, en torno ao 27%, eh, dos presupostos destinados a facer frente a violencia, a todos os mecanismos ¿no? que garantan decir, facer frente a violencia de xénero, creo que con unha, eh, digamos, eh, deixadez e desidia por parte eh, do goberno central importante nesta cuestión, decir, eh, falaba o secretario xeral do Partido Socialista no seu momento e foi moi mal. Mm. Eh, vai, che, vai a Arturo, no, vai Arturo. No, a Arturo. A tocar un la <laughs> foi moi mal, un mal diagnóstico. Foi moi mal, pero comento, pero en todo caso Arturo, os datos que digo non son falsos. No, no, pero, non é falso que é momento, é no seu momento no ano 2004 se aprobase no Parlamento Español. pode dato exacto, o problema é este señor está morto, o problema é mm. se diagnosticou a súa enfermedade, pues mira, se le aplicou o remedio aceitado, pues mira, ese é o problema. Que, eu creo que os es que coñecen A lei, a, a lei integral de Venecia de Sine, sobre todos os ponentes, sobre todos os colectivos das mulleres que incluso eh, facendo unha valoración e unha avaliación dos de 10 anos de de, de de aprobación da lei eh, fai unhas fechas, é dicir, se xuntaban con, con Zapatero igual, Pero non é o problema. No, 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 é que non é, ese. non é un problema político, non é un problema hay, legal, é un problema político. É un problema absolutamente un problema político. É un problema social, un problema político, problema social porque estas Un problema social últimas, o que hai que facer frente, o que hai que tallar desde no o punto problema. de vista político con a legislación e con medios. Eu creo que si sí, realmente triste, no por exemplo, non nada neste sí, caso, claro, a absolutamente. E o Xuiz que dixo por que non era peligroso o señor que matou a esta última señora. E foi o suiz que dixo aquí non hai motivo suficiente aplicando a, a lei, buscando a legislación, buscando todo, e di, non hai. Por lo tanto, que, que, por moita lei que teñas, que seguramente, as que teñas, seguramente están fallando tamén as medidas que de acompañamento da propia lei e os recursos non, destinados á propia lei. Eu penso que, ver, que efectivamente a lei ten que estar unha boa lei e unha lei que escoita o que ten a sociedade que decir é un buen legislador, é unha persoa que está pendente do que a sociedade demanda. Efectivamente, non todo o que se demanda por o feito de ser demandado se convirte en un dereito, pero debe, debe estar. De todos os xeitos, eu coincido moitísimo máis no tema de que eh, o problema de violencia, que a mí tampouco me gusta falar de violencia machista nin de xénero, eu me gustaría máis falar de violencia por razón de xénero, ademais, por razón ao millor pero non violencia machista nin de xénero pero o, o problema está en que en, estamos creando seres humanos violentos, seres humanos que están acostumados a resolver, a resolver as cuestións con berros, con golpes, e o outro día estaba, chamoume poderosamente a atención nun parque, un neno, estaban xogando varios nenos cunha pelotiña, entón un, un deles botou a pelota e outro rapaz que estaba por ali collou a pelota. Entón foi a, a a súa, a súa nai, e a nai vamos, foi unha cousa, unha reacción, eh, pero, pero como é posible? Eu se tivera ese problema cando era unha nena, miña nai diría, ven por aquí, llevar, llevaría a da man, e diría, vamos a ver, por que colle esta pelota, non sei que, podedes xugar xuntos, etc. etc. Pide perdón, pero por que, ti non tes pelota, ti tes... Se arreglarían as cousas así, pero non se arreglan a base de berros, de gritos. Eh, os, eh, se, se, enseña a un, aos homes fundamentalmente, que iso é tremendo, que eres máis home, canto máis eres capaz de arreglar as cousas ca forza, non? Parece que eso es más, más masculino ¿no? que femenino. En cambio, pues las mujeres eh, sí ejercen violencia sobre los hombres, pero ejercen violencia más bien psicológica. Los hombres ejercen sobre las mujeres violencia más bien física. Pero el problema es de violencia. Estamos en una sociedad violenta, en una sociedad donde lo que piden los nenos como regalo son esos juegos donde... Morren no sé cantos, Donde matar a una bella con una maquinilla, pues da más puntos que se no sé qué. Ay nos, ay nos, y a una embarazada, no sé qué más. Yo eh, el otro día, la verdad, es que quedé absolutamente abrayada cuando vi un ciego de esos de la play o de la no sé qué cosa, que no entiendo de esas cosas. Eh, claro, era simplemente un señor que entraba no sé dónde y e empezaba a matar gente. Eso é o que, e cantos máis puntos, máis xente matas. Eso vai se metendo na cabeza das persoas. E parece que para solucionar os teus problemas hai que matar, hai que matar, hai que pegar, hai que berrar. E, e a xente está acostumbrada a facer as cousas así. Eu penso que eso é moito máis responsable da, da educación, do, de que hai que facer que non de impoñer despois leis a persoas totalmente formadas que é moi difícil de cambiar ese árbol que xa naceu torcido. Estou de acordo, si co tema da lei, incluso co tema da educación, si, o tema de unha cuestión como moi transversal. Fijadevos, cando había, que algún se xeo a leccionar, pero cando se formaba os nenos e as nenas en valores, e cando se educaba para okay. exercer o seu pleno delito de cidadáns, cando se coeducaba, eh, cando se educaba na igualdade nas escolas, ¿no? como algúns viron, eh, digamos, esa proposta como moi transgresora e aleccionadora, e o primeiro que fixeron foi cargarse unha lei absolutamente eh, eh, no, progresista. Vamos a tocar outra vez a, a, tocar outra vez a campaniña, porque se estamos, que, estamos non, pero que non era así. Non é certo, pero non é certo. Eu estudei eu estudiei, oi, urbanidade, estudiei estudie primaria, Estudei primaria nunha escola pública en Concepción Arenal na Coruña. Por un lado estábamos servíamos os nenos, por outro lado as nenas. Nos servían as rapazas da sección femenina unha, un desayuno e logo unha merenda. E nos respetábamos perfectamente, non tiñamos ningún problema, con, non, sei, non había ninguna razón a non ser os violentos para exercer a violencia. E logo, cando estábamos no instituto, igual, pero é un problema de actitudes violentas tú servindo en vez de que te servisen as rapazas da sección femenina, que tú servixes os no, rapaces No, eu era un neno, e simplemente no, unha rapaziña, pues un irmán maior. Facían... Sería imposible, isto non si... No, isto era unha cuestión ese, social que sistema. facían as bueno, as rapazas da sección eso femenina sí, pero depende no. moito, eh, mira, Pero eso... que decir que non no había ningún tipo de discriminación e ni ningún tiñamos moitísimo respeto polas que nos estaban botando café, pero sobre todo porque eran rapaciñas de 16, 17 anos en nos tiñamos de ou doce, pero no, era moito respeto, <laughs> claro, claro, fundamentalmente moitísimo respeto no, no, e admiración. No, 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 no. E non había nada de, de, de reaccións violentas. É unha ni... cuestión de educación, Buenas, que xa teo, pertenezco a unha familia no de mulleres. Na miña casa somos cinco mulleres e un home, e o home é o máis pequeno. Uh -huh. E o meu irmán nunca, nunca tivo, nunca nos tivemos que servir ao meu irmán porque fose el un home e nos mulleres, e son bastante maiores, xa teño 54 anos, e, e meu irmán facía outras cousas diferentes. Uh -huh. E nos, e a día de hoxe, chamamos por teléfono que non, non sei que, que non hai tal cousa, que non sei arranxear tal cousa. E meu irmán ben e o fai. E non hai ningún problema porque el sea home ou nos mulleres, cada quen debe facer o que sabe facer mellor. Bueno, Pero non hai pues, un so... problema de No, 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 no es... hai tempo, non hai Iso pasa na miña casa, a na miña ver... casa eu non, eu non cambio, un... Un Eso non chufe, é o único Non me gustaría saber eh un caso de violencia que houve aquí en Santiago cando un un chaval xa arrancou a orella ao outro por causa dunha rapaza. Hai pouco tempo. Sí, hai que... pouco tempo, sí, hai uns Eso foi días. é unha violencia brutal entre dous sí, por unha, non sei cal sí. sería a reacción desa de rapaza que foi objeto de de agresión, pero hai, hai unha situación de violencia entre bueno. dúas persoas violentas. Tremenda, moi tremenda. tremenda. En todo caso, José Ramón e Maiseu que estamos criando fillos, pois pues, tomemos nota, José Ramón, do que hai que facer, non? Que sí, sí que hai cosas que hai que conventer moi presentes. Tamén agora no Nadal, que é moita época sí. de agasallos. Que logo les farán o que xes gana. Bueno, pero non se eh, procuraremos facelo o mellor posible. Sí. Bueno, temo lo que dixar. Grazas aos tres, Arturo, a Milagros, a José Ramón, un prazer xa sabedes teremos por aquí. Grazas a todos eh, por seguirnos. Maña volvemos a hora de sempre para analizar tamén as noticias que deixe a xornada. Ata entón, grazas por a súa compañía, que descansen e sexen felices. <laughs> En o coidado da auga. En Viacua temos claro noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis a nosa responsabilidade e coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servicio.